Ola, boa tarde. Feces, ouriños, ovos, restos de comida, tamén todo tipo de lixo, é co que se encontran cada pouco os comerciantes dunha galería de Ourense. Xa denunciaron os ataques, pero queixanse de que ninguén fai nada ao respecto. Din que levan 4 anos sufrindo esta situación. Un dos prexudicados si conseguiu que un xulgado ditase medidas cautelares e máis unha orde de afastamento a un sospeitoso, pero os incidentes continúan. Entrada, síguenos cos mismos problemas. Encontramos huevos a diario tirados, preservativos, orines, cacas de animales cando non son de personas. No encoro dos Peares continúan buscando o mozo que desapareceu tras un accidente de kayak. Houbo algunha novidade, Demetrio? De momento, sen resultado positivo nesa búsqueda que continúa por sexto día consecutivo deste mozo, 19 anos, Xoán Víctor, veciño de Lugo, que leva desaparecido cando viaxaba en kayak nesta zona dos Peares. Sí. A máis do aceite, o outro gran tesouro de Quiroga é o seu viño, que exaltan xusto esta fin de semana. Andrea. Sí, efectivamente, celebrase esta fin de semana aquí esta feira do viño que serve para ensalzar o traballo dos adegueiros durante todo o ano. Como podedes ver, son moitos os que decidiron achegarse ata aquí para catar ese viño da denominación de orixe Ribeira Sacra e, sobre todo, tamén aproveitando o bo tempo que temos esta fin de semana. O corte dunha estrada pola caída dunha ponte estalles provocando problemas aos veciños de Viveirón, no concello chairego de Muras. Os afectados levan meses dando rodeos de ata 30 km diarios, polo que reclaman o arranxo urxente do viaduto colapsado. A estrada que une Viveiro e Vilalba pola Serra do Xistral leva máis de 2 meses cortada debido á caída dunha ponte sobre un afluente do Eume. Os máis afectados son os veciños da parroquia do Viveiro, no concello de Muras. Queixanse de que teñen que dar rodeos de ata 30 km polo alto da Gañedoira para atender o gando ou para realizar xestións na capital chairega, ou igual que lles ocorre aos vehículos de emerxencias. Temos un problema grande porque hai que vir unha ambulancia, hai que vir algo e a ver, cando o día dá dos 30 km ao revés, o que está enfermo xa irá para o outro lado. Estaba lavando 20 minutos, sobre 20 minutos, por aí leva 3/4 de hora. Esta é a carretera Vilalba-Viveiro, pola cal transitábamos nós todos os días, estábamos facendo antes como 4 kilómetros, 5 máis ou menos, e agora pois temos que dar un rodeo sobre 30 kilómetros. No? A nosa explotación está aquí a menos dun kilómetro, pero ao estar cortado este pequeno pontigo dun regato, pois nos vemos obligados a facer un rodeo de 30 kilómetros, non? Entón, nós temos que facer ese rodeo para chegar á nosa explotación. Temos unha explotación de vacún de carne, de equino e unha pequena albariza. A ponte colapsara durante unha borrasca en xaneiro e posteriormente colocáronse unhas pedras de gran tamaño para evitar que os vehículos seguisen pasando. Dende entón, os afectados reclaman que se restaure o viaduto e non ter así que percorrer tantos kilómetros todos os días. Esa ponte tirían que facela de novo ou arreglala, para poder pasar por ela, porque senón non hai por onde pasar aí. Imagínome que habrá que facela, reconstruíla completamente, non? Eu deso xa non entendo, pero ben entendemos o ben se ve a evidencia no estado no que está e a verdad que é un pontigo pequeno, isto non é unha mega estrutura de ningunha, requiere grande esfuerzo por nadie para poder reparar esta ponte, non? Pola súa parte, a Deputación Provincial aprobou en febreiro unha partida orzamentaria para arranxar a vía cun prazo de execución de 3 meses. Un conflito polo aparcamento mantén enfrontados veciños de Samoeiro en Cambados. Unha liorta que ven de lonxe que mesmo chegou aos tribunais. Agora, nunha zona de máis de 100 metros, está prohibido o estacionamento mentres continúa a lea entre os afectados. Non estás un veciño ben. Pero son de basura, basura. Quixestes inhabilitar a túa cuñada. O enfrontamento entre dúas veciñas de Sameiro ven de lonxe. O conflito empezou hai 10 anos. Pasar da carretera general pola dun familiar meu, pola horta dun familiar meu. E deixou-no pasar, hasta que se cansou.
Cando se cansou, cerrou, foi ao xulgado. Ao ir ao xulgado dalle 3 metros a ela, e ela non entra, non gira. Entonces é verdad, quedou sin poñer o coche en ningún sitio. Teno que poñer na vía pública ou debaixo do porche. E todo seica comezou por un problema de aparcamento dun coche. Exacto, fecharonme o paso, primeiro cunha tranchera, depois cunha columna, e logo, pois, houve xuicios e detrás de xuicios. Aí, a min, de verdade, poñerme onde me poñía, se me pon un pouco máis abaixo, xa non me molestaba tanto. E eu deixaba o camiño, entendes? Pero mesmo, o portal aí, frente ao portal, onde te tocaba os nabos. Co coche pequeno ainda sales, pero con tractores grandes. E con todo non daba salida, tiñas problemas a montes, entendes? Pero non razona. É unha señora que ten que ser o que dixe ela, sí ou sí. Pero a cousa complicouse de tal maneira que as leas entre as veciñas se producen case a diario e acabaron no xulgado. Estuvo 3 anos poñendo aquí, frente ao meu portal. Esa é a nosa casa. E aí frente ao portal, onde me molestaba un montón. Entonces eu sempre deixaba o coche ali, que estuvo 12 anos ali aparcado un pouco máis arriba dos contenedores. Multas, leas e enfrontamentos que hai cuestión de 2 meses se resolveron cunha prohibición de aparcar en 120 metros desta vía. Cando me cansei fomos ao xulgado. O xulgado dixo en 120 metros raya amarilla e señales de prohibido aparcar por un lado e por outro. Acabouse o problema. O meu está acabado, pero vou ir ao xulgado. É moi triste vivir en esta situación e dar con os veciños así que teñan tanto veneno no corpo. Así están as cousas nesta aldea, os enfrontamentos entre elas seguen e, polo que nos contaron, ainda continúan nos xulgados dirimindo as súas diferenzas e a loita polo estacionamento dun vehículo. Pasan 2 minutos das 2 da tarde, seguimos moi pendentes das labores de busca do mozo que continúa desaparecido no encoro dos Peares, no lado da provincia de Lugo. Ali temos a Demetrio Morenza pendente das novidades. Adiante, Demetrio, contanos. Sí, de momento, por desgracia, non temos ningunha novidade, continúa esa búsqueda que se prolonga por 6º día. Lembremos que foi o luns pasado cando este mozo de 19 anos, Xoán Víctor, veciño de Lugo, desaparecía nesta zona na que nos atopamos, na zona do encoro dos Peares. Estamos co portavoz da familia, con Xacobo Baliñas, moi boas. Baliña, contanos un poquinho antes de nada, como está a familia? Bueno, pues la familia estamos, lógicamente, con muchísimo dolor, con un dolor que no se puede describir, ¿no? Pero también al mismo tiempo pues nos sentimos súper agradecidos pues con todo el apoyo que estamos teniendo. Somos una familia de fe, una familia en Cristo y eso nos fortalece muchísimo, nos da mucha esperanza. Tenemos mucha gente orando por nosotros, orando por la situación. Tenemos ese ápice, esa esperanza, ¿no? Todavía de vida, aunque sabemos que han pasado muchos días. Pero llevamos el dolor e intentándolo con la mayor fortaleza, con la unión en la familia y aguantándolo lo mejor que podemos, pero con mucho dolor, muchísimo dolor. Supoño que xa vos lo comunicaron, as forzas que están traballando, forzas do corpos que están traballando nesta búsqueda, están en comunicación con vosco, sabedes que para a semana o lunes está previsto que veña xa un robot que poida acceder hasta o fondo deste encontro. Sí. Quiero agradecer también a toda la Guardia Civil, a todos los GEAS, a toda la gente y todos los servicios que están prestándonos ayuda, porque realmente se está viendo que es un equipo súper humano con nosotros, se nos están informando todos los días de todo lo que están realizando, nos están aclarando toda la situación. Sabemos que la situación es complicada, porque bueno, en el caso de que ya esté sumergido, pues sabemos que las profundidades son muy altas, estamos hablando de cerca de 70-80 metros, temperaturas muy frías, con lo cual se dificulta mucho pues el poder rescatar el cuerpo si es que estuviera hundido, lógicamente. Pero en todo momento estamos teniendo información de ellos y de verdad que agradecemos eso, pues desde la concejala Alba, que es de un ayuntamiento aquí de Carballedo, Omar Oxugo, que está ahí dándonos sus instalaciones para poder descansar en estos momentos, porque pasamos todo el día aquí, venimos por la mañana, marchamos por la tarde a última hora, y todos estos servicios que nos están ayudando, la Guardia Civil, los GEAS, todos están todo el momento comunicándose con nosotros, llamada telefónica, y bueno, no tenemos palabras para agradecer tanta ayuda que estamos recibiendo. Perfecto, Jacobo, muchas gracias por atendernos y una aperta muy fuerte a toda la familia. Muchas gracias a vosotros y también quiero eso, pues, que sigáis con nosotros, porque toda esta información está muy bien que nos quede en el olvido, que sigamos hasta que el cuerpo de nuestro amado Juan aparezca.
Aquí seguimos. Gracias. Aquí seguiremos. Pois as que estaban vostedes esperanzados en esa búsqueda que continúa, pero cada vez as forzas van fallando máis e continúa ese dispositivo, como decíamos, está previsto que para o lunes se incorpore tamén nestes dispositivos ese robot para poder descender ata eses 70-80 metros de profundidade que hai neste encoro dos Peares. Como decíamos, sexta xornada sin saber nada de Xoán Víctor, 19 anos, veciño de Lugo. Grazas, Demetrio. Tamén seguiremos moi pendentes desta información no telexornal ás 2:25. Seguimos con máis asuntos. Comerciantes dunha galería de Ourense denuncian actos vandálicos nos seus establecementos e tamén nos baños dos locais. Un dos prexudicados si conseguiu que un xulgado dictase medidas cautelares e máis unha orde de afastamento a un sospeitoso. O caso é que os incidentes continúan. Cada vez quedan menos comercios abertos nestas céntricas galerías de Ourense e os que quedan enfróntanse a actos vandálicos que van a máis desde hai 4 anos, polo menos. Pechaduras inutilizadas, locais manchados con ovos ou excrementos, baños sucios e estragados adrede nun espazo que debería estar pechado de 9 da noite a 9 da mañá. Qué suerte he tenido que me he jubilado, porque es que yo esto no sé cómo lo aguantaría, ¿eh? De hecho, yo veo a Juan, que ha envejecido un poquillo, y la chica la veo desquiciada también, está fumando constantemente, porque esto es un mal vivir, y aquí se pasan muchas horas. La mayor parte del día lo pasas trabajando. Pues por lo menos trabajar en tu tienda, en tu local, y trabajar a gusto. Es lo que se pide, y con una buena convivencia. Milagros di que antes eran como unha familia e había máis negocios abertos. Agora, entre a crise do comercio tradicional e estes problemas, os locais nin se alugan nin se venden. O peor é que sospeitan dun dos inquilinos. E algunha medida cautelar tomada, por exemplo, aquí temos en 2 meses que certa persona non se pode acercar precisamente ao meu local a menos de 30 metros, e, bueno, pois en principio, neso sí se está cumplindo. O que pasa é que, bueno, pois a entrada síguenos cos mismos problemas. Encontramos huevos a diario tirados, preservativos, orines, cacas de animales cando non son de personas. Comportamentos que dificultan a actividade comercial e a convivencia. No sabes en qué puede parar. No sabes si el ir al baño puedes encontrarte, porque yo me he encontrado gente pinchándose, porque a esa persona se le ocurre dejar el baño siempre abierto. Y los fines de semana, a veces aquí es como que fuera un sitio de fiesta. Están desesperados por recuperar unha boa convivencia. Nuns minutos viaxamos ata as rúas de Monforte, que esta fin de semana viaxa no tempo ata a Idade Media. Vémoslo a continuación. E que o bo tempo, ademais, está acompañando esta Semana Santa. Imos botar unha ollada a través das nosas cámaras web. Empezamos no Cabo Fisterra, onde vemos que está bastante animado. Tamén vemos así un pouco de nubosidade, un pouco fresco. Nestes momentos hai 13 graus. Outro dos lugares protagonistas estes días é, sen dúbida, Ferrol. Temos esta panorámica en directo da cidade, onde hoxe chegarían ata os 21 graus. Un dos puntos máis cálidos da metade norte do país será esta tarde a cidade de Ourense, onde acadarán os 28 graus, metade sur. A Praza do Obradoiro sempre loce ateigada de xente, e máis estes días festivos. Vemos como hoxe a estampa está se repetindo. Agora hai 19 agradables graus de temperatura. E a mesma temperatura, 19, é o que marca o termómetro na cidade olívica. Así de fermosa loce en directo a Ría de Vigo, como Razo de fondo. As candeas iluminan a Semana Santa e acompañan os pasos polas rúas das máis das cidades. Son días de moito traballo nas ceirerías artesanais, porque aseguran os novos formatos non acaban de callar nunha tradición que segue apostando pola maxia e o misticismo da candea tradicional de cera. Sábeno ben, na cereiría Compostela 5 Calles, 3 xeracións de cereiros manteñen a chama encendida dunha tradición que resiste ao tempo. Son as que levan os pasos, as velas que van encendidas diante das imaxes. Entón teñen así esta forma rectiña,
consúmense, pero non derraman nada, que é o bonito, para que non se manchen nin as imaxes, nin nada. Isto se fai todo a man. Isto, pois, para que vos fagades unha idea do traballo que tivemos esta Semana Santa, ti partes desta mecha e vas engordando a vela, pois depende do diámetro. Principalmente venden as confrarías, que fan un investimento grande por estas datas. Desta cereiría saen cirios e candeas non só para as procesións de Santiago, senón tamén para as de Ferrol e Viveiro. A Semana Santa é unha parte importante de fabricación. De feito, nós este ano xa empezamos a traballar, estábamos facendo cousas de Navidad e xa estábamos traballando con Semana Santa. Cada vez acompáñase menos as procesións, o sea, hai como unha baixada, non? Este é un cirio pascual, isto que se pon agora o domingo de Pascua, que se encende e despois vai estar na iglesia durante todo o ano. Estos relieves de cera os facemos nós e os pintamos. Foi froito da promesa de dous irmáns que aportaron mentres facían o camiño. O prezo das candeas vai en función do peso e da calidade. Hainas desde 2 euros ata 150. Hainas tamén eléctricas, pero sobre todo na Semana Santa non son o mesmo. máis complicada a temos diante da porta. É unha vela que pesa casi 80 kilos e casi son 2 metros de alto. Unha llama natural que ten vida, que se move, que funciona, que é unha cousa que eléctrica. A vida da luz que non se apaga ata o domingo de resurrección. En Monforte acolle esta fin de semana unha das primeiras feiras medievais da temporada na que participan máis de 140 postos de artesanía e tamén de gastronomía. Despois de 22 edicións, a feira aspira a ser recoñecida como festa de interese turístico. Monforte recrea esta fin de semana o seu pasado medieval. As rúas do casco vello retroceden á época do primeiro conde de Lemos, Pedro Álvarez Osorio. Mediados del siglo XV, 1460 o 50-60. Y nada, pues traemos equipaciones de esa época, lo que son todo tipo de vestimentas del siglo XV, fielmente realizadas por cada uno de las personas, cada una de las personas de la asociación. Máis de 140 postos de artesanía e gastronomía están instalados nas rúas da Zona Vella e na Praza de Abastos. O bo tempo axudou a atraer moito público desde primeira hora. Cada ano hai máis xente e este ano, por exemplo, o que prime é o tempo, que fai moi bon tempo. O que vexo é que o pouco que vin, que acabamos de chegar, é que hai pouca xente vestida de medieval. O lógico é darlle un pouco de auge á festa. Se vimos todos como vimos sin vestir, pois non é moi lógico. Penso que se actualizadas, divertímolo e pasámolo ben. Nada porque lle dá vida a Monforte, o sea, sobre todo comercio, hostelería, o que é todo. E logo é un reclamo, estamos ao lado da Ribeira Sacra, entonces o bon comer, o bon viño, a boa festa. Cabaleiros, a feira vai continuar ao longo de toda a fin de semana cun amplo programa de actividades con teatro de rúa, grupos de música medieval ou exhibicións de cetrería. Despois de 22 anos, a Feira Medieval de Monforte aspira a dar un paso máis e a ser recoñecida como festa de interese turístico. Con Amandi e Chantada de Quiroga é outra gran cita vitivinícola da provincia de Lugo. Xa empezaron onte coas catas, Andrea, contanos. Sí, efectivamente, como vedes, hoxe o bo tempo fixo que a xente se animase, que saíse da casa e que viñese ata aquí, ata Quiroga, para catar os viños da denominación de orixe Ribeira Sacra. Estamos con José Luis Ribeira, que é o alcalde desta vila lucense. Que tal, José Luis? Grazas por atendernos. Conta que vai a topar a xente que veña esta fin de semana. Hola, bo día. Mira, esta Feira do Viño para nós é un dos eventos máis importantes de todo o ano. Como podedes comprobar a través das cámaras, a cantidade de xente que hai aquí en Quiroga. Tamén ven a conto de que celebramos aí co certamen internacional das bandas de gaitas de Quiroga, que move muchísima xente. Está Quiroga ateigado de xente neste momento, e quero dicir tamén que a subzona Quiroga Vivei é a maior produtora de uva de toda a Ribeira Sacra, aunque por desgracia as bodegas están ubicadas noutros territorios, pero vamos dando pasiños pouco a pouco. Neste momento temos 7 adegas, e bueno, vamos intentar que sigan incrementando. E tamén quero dicir outra cousa, as bodegas todas que participan nesta feira, esta feira do viño, pois son todas da DO Ribeira Sacra. 7 son de Quiroga e o resto que veñen aquí á feira
están un pouco relacionadas cos adegueiros que teñen ou ben propiedades e viñedos en Quiroga titulares ou ben que os teñen alquilados. Ya nós facémonos un favor mutuamente que nos acompañen desta feira tan importante para Quiroga e para os quirogueses. Eu creo que para toda a Ribeira Sacra é un produto que se pon en valor a través destes eventos que xa están recoñecidas todas as de Ribeira Sacra e como digo, a publicidade que dá a través destas feiras e tamén quero indicar que repercute económicamente muchísimo no territorio. Como digo sempre, axuda a dinamizar a economía local. E así somos o maior produtor de uva de Quiroga, de máis do 40%, pois como se botamos as contas en euros, pois a maioría das uvas que se compran provéndese aquí en Quiroga. E ademais, aproveitando o bo tempo que temos, isto está ateigado de xente, non? Porque me comentabas que era unha das edicións máis multitudinarias, dende que recordades. É que a verdade acompaña o tempo, temos unhas temperaturas, ahora neste momento estamos a 29 grados, entonces claro, isto axuda moito, axuda a xente a salir da casa, entonces, pois bueno, e vémonos para o ano que ven. Moitísimas grazas, José Luis, xa vedes que aquí en Quiroga continúa tanto a troula como o viño tamén. Grazas, Andrea. Ainda faltan máis de 4 meses, pero a noite do 12 de agosto perfílase como unha das máis concorridas do Brán pro sector da hostalería. Na Coruña, por exemplo, hai xa restaurantes, fíxense, que están completos dende hai 3 meses. Grazas á súa ubicación xeográfica no noroeste peninsular e os seus amplos horizontes cara ao Atlántico, a Coruña destaca como un dos mellores destinos para gozar do eclipse. De aí que os restaurantes con terrazas, vistas despexadas ou ubicacións privilexiadas como a estes do Monte de San Pedro hai meses que xa non admiten máis reservas. Pues igual hace 2 o 3 meses que ya prácticamente lo tenemos todo lleno. La verdad que es curioso, nosotros encantados de que la gente llame con tanta antelación para un día tan especial, porque por lo visto va a ser un día muy especial, porque solo lo vamos a poder vivir una vez. Entonces, bueno, encantados con tanto la taberna Cinco Mares como Árbore da Beira a tope. Tamén con moitas reservas os restaurantes do centro da cidade, porque ese día o Porto acollerá unha quíntupla escala de cruceiros. Nos temos 3 grupos que veñen dos barcos, 3 grupos de 45 persoas cada grupo, que veñen a pasar o día aquí a Coruña precisamente polo eclipse. E logo tamén temos algunha reserva. E aquí xa estamos preparados porque vai a ser un día moi especial. Vai a ser como o día do apagón, pero por causas naturais, non? A xente de verdad que, a máis como é a parte de España onde mellor se ve, pois vai estar todo cheo. Pablo Gallego, por exemplo, é un dos restaurantes da Coruña que pecha os mércores por descanso, porén o 12 de agosto fará unha excepción. De feito, chamounos para reservar porque viu que na página web estábamos pechados e dice, non, ese día non podemos pechar, non. Saben que vai ser un día especial e único, polo que moitos hostaleiros xa planean actividades especiais e mesmo algunha sorpresa para que a experiencia sexa especialmente atractiva. Nosotros ese día, como es un día tan especial, a lo mejor tenemos alguna sorpresilla y montamos algún sarao a mayores, pero lo iremos contando y todo dependerá de que acompañe el día. E temos unha sorpresa, nos para xente que veña ese día, ou días anteriores tamén, xa temos encargadas, deberían de estar a chegar unhas gafas precisamente para poder ver o eclipse sin que che faga daño nos ollos. E ojalá houbera máis, está claro. Ojalá pasara isto unha vez al año. Os mariscadores de Barallobre avanzan na recuperación da ostra plana, unha especie case desaparecida da ría de Ferrol. Despois de varios meses de cría, acaban de sementar nas praias unhas 25.000 unidades de ostra que se poderán recoller tralo Brán. De obter resultados agardados, os mariscadores xa pensan noutras especies. Os areais que rodean a confraría de Barallobre serven de banco de proba para un proxecto de rexeneración avalado con fondos europeos. Vimos que había posibilidade de traer cría de ostra e poñerla nas mesas e nos pochos. E aí métese a semilla. Eso vai crecendo e ti ao mesmo tempo o que tens que facer é ir limpiando das algas. Un traballo laborioso que lles levou todo o outono e os meses máis duros do inverno. Estes son os pochos que utilizamos e son os pochos que poñemos nas mesas. En cada mesa poñemos 6. E aquí metemos a ostra e depois cerramos con esta varilla. Como podedes ver, aquí hai diferentes tamices. Este, para que entendamos ben, o seu furado é moi pequeniño, porque a semilla é moi pequena, vale? E así tampouco se meten os depredadores dentro, e según vai crecendo, vaise facendo un desdoble. O resultado está sendo todo un éxito. Tuvemos a capacidade de quitar
370 kilos e máis de 25.000 unidades, non? Que supón iso para nós? É algo moi importante. Vamos a repoblamos as nosas playas, tanto a playa de Barallobre como a playa de Maniños. Entonces, durante ese tempo que vai a crecer, sean 3 meses, 6 ou 8, vai ter a capacidade de desovar. O sea, vamos a ter alevins. Entón, ao mesmo tempo que repoblamos, esta especie, neste caso a ostra plana, vai nos deixar tamén alevins, non? Os mariscadores calculan que será tras do verán cando poidan iniciar a campaña de recollida dun produto con moito valor de mercado. Estamos falando de ostra salvaxe ou ostra plana, a xente diferencia ben, sabe cal é a ostra plana e a ostra rizada, a cotización poden ser, imaginémonos, o quilo, que normalmente vendese por peza, pode andar entre 6 e 10 euros, falando da ostra plana e da ostra rizada, dependendo tamén un pouco de pezas quilo, pode andar entre 1 euro a 4, non? Na confraría de Barallobre estudan agora como poder estender este sistema a outras especies, como é o caso da ameixa ou a zamburiña.